O Concello de Poio presentou os seus orzamentos para o ano 2020. En total, 12.715.000 euros, un 0,5% máis que o anterior. O alcalde cree que estes presupostos son realistas e está convencido de que responderán ás necesidades dos veciños. É un presuposto, desde o punto de vista político, que recolla as necesidades que ao longo deste ano temos previsto, que recolle o que a nosa labor, a nosa actuación política como equipo de goberno, consensuada evidentemente con un equipo como estamos ahora formado por 3 grupos políticos, e que, xa digo, é que responde basicamente ao concepto que nos temos do que é o noso concello, do crecemento que ano a ano está se producindo. Un ano máis o goberno local volve a congelar as tasas municipais e continúa traballando para reducir a débeda. O tipo de interese mantense no 0,01%. O capítulo 3 de intereses son 37.000 euros, é invariable respecto ao ano pasado, o tipo de interés é moi pequeniño, sempre desde a oposición nos acusan de ter unha débeda altísima, de que eso vai a romper coa economía do Concello. Sen embargo, a deuda do Concello, que está prevista para o ano 2020, a 31 de diciembre de 2020, en 5.300.000 euros, pois por esos 5.300.000 euros páganse 37.000 euros. Unha auténtica ridiculez en 12 millóns de euros. En canto ao capítulo de investimentos, o orzamento contempla 500.000 euros, un pouco menos do que se ten pensado amortizar. Aquí se fan mención a 3 obras ou 3 actuacións que se pretenden facer na cuberta do pabillón da Seca, a reforma do xinasio e a cuberta desta casa consistorial, que son obras que van a estar financiadas nun 80% polo Instituto de Desarrollo Enerxético, polo IDAE, e que nos aquí no orzamento metemos as cantidades que digamos, ten que aportar o Concello. O endebedamento está previsto para o 2020 nun 49%, unha cantidade que o Concello espera abonar nun prazo máximo de 15 anos.